Pois, bos días a todas e a todos. Intentarei, a miña intención é facer unha presentación breve de algúns dos principais datos, dos principais conclusións que obtemos do informe de estado de pobreza que elaboramos principalmente a base de información, sobre todo da encuesta de condicións de vida, e que se presenta hoxe mesmo, se está presentando agora mesmo o informe a nivel estatal, e que presentamos tamén adaptado en cada unha das comunidades autónomas. Pois, bueno, si vai, si que vai. A nosa intención, como falamos outros anos, nós, cando falamos de persoas en risco de pobreza e de exclusión, sempre nos referimos ao indicador AROPE establecido no nivel de toda a Unión Europea. AROPE son as siglas en inglés de Personas en Risco de Pobreza ou Exclusión Social. Este indicador agrupa, e este ano, por lo que verán despois, interesa máis posible explicar estes tres conceptos, implica a suma de tres indicadores. Un é o que podemos coñecer máis habitualmente, que é as persoas en risco de pobreza. Entendemos que unha persona está en risco de pobreza en Galicia cando percibe menos de 840 euros ao mes un fogar dunha persona ou menos de 1.700 euros ao mes un fogar de dous adultos e dous nenos ou nenas. Entendemos que unha persona está en pobreza severa pois cando percibe menos de 560,5 euros ao mes un fogar de unha persona ou menos de 1.177 no caso de dous adultos e dous nenos e nenas. Este é o principal componente do indicador, o dato de pobreza. Pero logo agrupanse outros dous, outro, baixa intensidade laboral no fogar. Eso implica, resumido, decir, pois aqueles fogares nos que entre todas as persoas que compoñen ese fogar traballaron menos do 20% da xornada, para entendernos, menos de 8 horas a semana entre todas as persoas que traballan que puderon traballar nese fogar. E finalmente, para medir algo máis etéreo como é a privación e exclusión, hai un indicador macro que se chama privación ou carencia material ou social severa. A palabra social engadiuse o ano pasado porque, a súa vez, recolle 13 indicadores para ver como está a situación neste momento, dificultades para poder carne, polo ou peixe como mínimo unha vez a semana, ou dúas veces a semana, perdón, dificultade para acceder neste momento a gastos imprevistos, dificultade para poder pagar a electricidade, para poder dispoñer dun vehículo, para poder cambiar os mobles da casa, para poder cambiar os zapatos, é dicir, unha serie de indicadores que permiten coñecer máis, de forma máis concreta, a situación desa familia. Como digo, da agrupación destes tres componentes é o que sale o indicador AROPE que vamos ver a continuación. É importante este ano porque unha das características deste indicador é que os dous primeiros componentes, risco de pobreza e pobreza severa e baixa intensidade laboral do fogar, se obteñen preguntando ás persoas como lles foi a situación no ano anterior. É dicir, aquí estamos falando nos primeiros datos da situación a comenzos do 2022. Vale? Sin embargo, o último indicador, privación material ou carencia severa, van a ver que ese se refire neste momento como están. Por lo tanto, aí temos datos moito máis cercanos á realidade actual. Estamos falando de datos aí de comenzos do 2023, finais do 2022. Van ver que é importante esta información entero, especialmente claro este ano, porque os dous primeiros indicadores podemos decir sin ningún tipo que son razonablemente bons, por lo tanto a situación no 2021 e 2022 veremos ahora as causas de por qué, pero nos últimos datos vemos nubarróns, e vemos a datos conforme a crisis motivada pola inflación, pola subida dos precios da vivenda, pola dificultades de acceso a mercados e suministros básicos, vemos que xa está tendo algún impacto. Bueno, pois aí temos, falando primeiro do indicador en xeral, por tanto do indicador AROPE, do indicador de persoas en risco de pobreza e exclusión social, bueno, pois aí ven os datos, é dicir, na fila de abaixo, na liña de abaixo, son os que se refiren a persoas en Galicia. Como sempre, como ven, é dicir, sempre é unha tradición que Galicia estea por debaixo da media nacional de persoas en risco de pobreza ou exclusión, pero vemos como no último ano, bueno, pois pasamos do 25,2 ao 23,6%. Bueno, pois estamos falando dunha reducción casi de 42.000 persoas menos no 2022 que no 2021. Por lo tanto, bueno, pois
compre esa primeira conclusión. É dicir, poucas veces, nalgo como a pobreza, que é un fenómeno estructural, poucas veces podemos dar novas. Ben é certo que, como o ano pasado me criticaban algunhas das persoas en pobreza que asistiron á presentación, bueno, pouca alegría hai porque quedan 636.000 personas. Utilizar a palabra boa nova, bueno, hai que utilizala con moita precaución, pero sí é certo que, bueno, o camiño pasado 25,2 ou 23,6, como ven na serie histórica, poucas veces podemos decir ese evento. As noticias non tan boas presentan un pouco continuidade do que falábamos outro ano. O indicador este me vai a regular. É dicir, o primeiro dato, é dicir, como sempre, pois temos que sempre calquer informe medianamente honesto sobre pobreza ou exclusión social ten que facer un informe de xénero, ten que falar de datos de relación por sexo. E aí os datos, sabendo que entre os dous sexos hai unha disminución, pero de novo vemos que a disminución da tasa na población masculina pois baixou 1,8 puntos, pero a disminución da tasa femenina baixou só 1,3, é dicir, co cal a fenda de xénero, tanto por tasa de pobreza, tanto por capacidade ou facilidade para conseguir emprego, tanto polos indicadores de privación material, se veren todos os indicadores que compoñen a tasa, bueno, pois nos din de novo que quenes antes se recuperan e quenes o fan a maior rapidez son a población masculina. Como vemos aquí, un dos defectos deste indicador que temos plantexado INE ou IGE, que se coñece tamén a nivel europeo, é dicir, é que o indicador tira por norma xeral os datos hacia baixo, é dicir, todos os datos de personas sempre son inferiores ao que seguro que hai na realidade. E este é un exemplo deles, é dicir, este dato da pobreza femenina, que sea maior, sobre todo se debe principalmente a dous grandes colectivos, dos grandes grupos de poboación que siguen sin ver reducidas sustancialmente as súas tasas de pobreza. As familias monoparentais, aquelas nas que un fogar encabezado por un adulto, no 80% dos casos unha muller, coida soa de un ou varios menores. Pois aí estamos falando que a tasa AROP, a tasa de risco de pobreza e exclusión, estamos falando do 49,2. A mitad destas familias están na pobreza. E a outra razón, especialmente impacto aquí en Galicia, son as persoas maiores que viven solas, é dicir, viudas maioritariamente. En Galicia temos unha población elevada de viudas, as prestacións por viudedade hasta este ano, e ese é un dato positivo que nos, por primeira vez, desde que en 13 informes que levamos presentado, por primeira vez mellora algo o número de viudas que teñen unhas prestacións superiores ao lineal de pobreza severa ou pobreza relativa, é dicir, estamos ante un moi relativo, incipiente bo dato, pero todo eso, ao final, afecta aos datos de pobreza e exclusión, especialmente da femenina. E temos que falar tamén da información por edade. Aquí, bueno, pues temos un dato importante. Este ano, a tasa que teñen arriba, a liña que teñen arriba, son a población en menor de 18 anos, nenos e nenas. Aí temos, bueno, pues que dende, sendo con diferencia o maior porcentaxe de tasas de pobreza e exclusión social, primeiro mozos e mozas, e nenos e nenas, é dicir, menores de 18 anos, pero vemos que dende o último ano disminuiu notablemente esa tasa. É algo que estamos intentando ver as razóns, si sabemos que hai algunhas razóns, é dicir, a reducción da pobreza en familias monoparentais, aínda que leve, do 54,3 ao 49,2, si ten algo de impacto porque fai directamente aos nenos e nenas que viven nesas familias. Por eso reclamamos sempre, e o faremos de novo este año, o plan de apoio a familias monoparentais, as 42.000 familias monoparentais que hai en Galicia. Vemos tamén que as capacidades de emprego, a pouco que encontran emprego e se supera ese 20% é relativamente sincero, outra cosa que o emprego sea de calidad. Vemos, por exemplo, medidas a nivel estatal como o ingreso mínimo vital, ou sobre todo sempre chamo prestación por filla a cargo, non é prestación complemento de infancia, é dicir, pois tivo o seu impacto tamén limitado, con o cual, bueno, creemos que hai, o camiño está aí. De todas formas, este venres, eu lles recomendo, hai unha roda de prensa dos nosos compañeiros da Plataforma de Infancia de Galicia e van falar especificamente da visión da pobreza e exclusión infantil, con o cual este venres ás 11:30 de xeito online. Teño o presidente aí, despois se preguntan tamén para cando ahora, pero creo que é interesante porque é un dato tamén que reflicte cando as cousas se fan con esforzo, pois se poden conseguir. Vale, pero, e o seguinte,
e vemos que empeora lixeiramente son a población maior de 65 anos. Este é un factor, sobre todo, estadístico. É dicir, os nosos maiores, as pensións, teñen un factor de estabilidade das tasas de pobreza. É dicir, cando a maioría nos empobrecemos, como pasou na anterior crisis económica, as pensións de subvención mantéñense estables, apenas suben, pero non manca inflación vocal, sempre vemos melloría na tasa de pobreza de persoas maiores de 65 anos. Cando nos vai ben a economía e sube, bueno, pois o normal é que disminuyan as tasas de pobreza de nenos de persoas que estamos en edad de traballar e que, por tanto, empeore lixeiramente a tasa de pobreza de persoas maiores. Como digo, hai algún dato interesante, como, por exemplo, que eu decía antes, que por primeira vez en 13 anos de informe vemos que mellora a situación de viudas que perciben algún porcentaxe maior de prestacións por encima do lineal da pobreza. Básicamente, estes son os datos de oración. Vemos outro dato interesante, decir, bueno, pues, o que decíamos antes, decir, a disminución das tasas de pobreza infantil implica ben determinada, sempre dicimos que non hai nenos ou nenas pobres en familias ricas, ben determinada pola melloría de familias con nenos e nenas limitada, pero bueno, vemos aquí que esa tradicional factor, algo que a veces molesta en algún departamento da Xunta cando decimos que ter nenos ou nenas a Galicia é un factor de empobrecemento. Bueno, vemos que por primeira vez, bueno, están prácticamente igualadas ter a tasa de pobreza con ou sin menores en Galicia, sin nenos e nenas. Bueno, pues vemos tamén ese apoio ás persoas en pobreza. O resto dos indicadores, entrando en indicadores no detalle, bueno, pues vemos o primeiro, o risco de pobreza, o fundamental, bueno, pois aí o que se decía, é o que vai de acordo ca tasa. Estamos ante unha relativamente boa noticia, que as disminucións das tasas de pobreza en maior medida incluso que a disminución da tasa a nivel estatal. E mantería o mesmo que lles acabo de decir, que non melloran as persoas con mulleres, tanto no mesmo nivel que as persoas que homes, bueno, por tramos de edad o mesmo, é dicir, estaríamos falando das pensións, é o que se lles comentaba, pues que seguimos sendo a comunidade autónoma unha das maior porcentaxe de persoas maiores de 65 anos, por tanto, o efecto das pensións e que en bastantes casos sigan aínda por debaixo do lineal de pobreza relativa ou severa, bueno, pois ten aínda o seu impacto, a pesar da mellora das pensións dos últimos anos que esperamos se manteñan no futuro. Se pasamos do de baixa intensidade por fogar, bueno, pois aí temos tamén unha melloría, que, bueno, pois ao final o emprego ainda é leve, vemos que só mellora a tasa en un 0,7%, pero é suficiente. Bueno, o emprego non é o único para salir da pobreza, é dicir, esta frase mantra que escoitamos non é certa, é un medio necesario, pero nunca é suficiente se o emprego non é de calidade e se non permite salir da pobreza. Pero sí vemos que, bueno, cando hai esta disminución, e no último ano vimos e mellorará nos últimos datos deste último ano, bueno, pues sí que vemos que ten ese impacto positivo. E me paro estes 3 minutos últimos, é dicir, en falar sobre todo do último indicador. E hasta ahora todos os datos son positivos. Todos os datos son mayoritariamente positivos, excepto para mulleres, familias monoparentais, pero temos. Por que son positivos? Pois basicamente porque tanto a nivel estatal como a nivel galego houve medidas decisivas e decididas de orzamento de loitar contra a pobreza e exclusión social. Estamos falando a nivel estatal do ingreso mínimo vital, ainda que mal plantexado, mal diseñado, mal feito, mal coordinado e mal comunicado ao número de persoas ás que está chegando, pero ainda así tuvo un efecto positivo e se están notando efectos positivos en facelo. Tivo medidas decisivas no ano anterior ao SERTE, moi decisivas a hora de impedir que un gran número de persoas caeran na pobreza, e na Xunta de Galicia tuveron moito efecto medidas como manter a risga, a pesar das condicións de pandemia, tuvo un efecto notable na reducción de pobreza severa e a reducción de privación material severa a tarxeta básica, esta figura diseñada para que percibiran aquelas persoas ou familias que non teñen posibilidade de acceder a ningún outro tipo de axuda, migrantes en situación irregular, migrantes, bueno, pues ese tipo de... está directamente detrás da maioría de tasas e da reducción de problemas para non poder comer carne, polo ou peixe como mínimo 2 veces por semana. E houve medidas de concellos e houve finalmente medidas das entidades do terceiro sector social. Bueno, pois aí están os datos. Ainda así, o nubarrón aquí é o que nos preocupa
porque ven que a taxa abaixo, é dicir, disminuye algo a nivel estatal, a parte de arriba, sempre estamos millor en Galicia, algo que temos que poñer sempre en valor do traballo das institucións públicas galegas, pero vemos que no último ano mantense prácticamente igual, do 6,2 ao 6,3. Resumido, para ir rematando por temas, básicamente aquí pues estamos vendo como decaen medidas como a tarxeta básica, sigue habendo medidas, sobre todo de dificultades de acceso a vivenda, e neste é o que me pararía para rematar, porque finalmente o que nos está preocupando especialmente aquí, o ano pasado decíamos que o acceso a vivenda era un factor que estábamos detectando claramente que estaba detrás dos factores de empobrecemento de gran parte da sociedade galega. Este ano esta situación agravouse. Ven aquí como empeora retrasos no pago de vivenda principal ou compraplazos, como empeora o Nova 9,4. Non pode manter a vivenda nunha temperatura aceitada do 13,1 ao 19,4. Non pode permitirse carne, polo ou peixe do 2,1 ao 4,4. É dicir, poder ter que escoller entre pagar a luz, pagar o lugueiro ou comer con calidade volve ser unha clave para moitas familias. Con lo cual, para a vivenda o deixamos aí algo que tratamos de cuidar moito no informe este ano, que o verán, dedicamos un apartado específico á vivenda, con información non só do INE, información do IGE, información de Eurostat, información de, non será por información que vamos tendo, información do Banco de España, do Fondo Monetario Internacional que afecta en España e en algún caso a da OCDE, para demostrar e de novo destacar que o que está frenando neste momento tanto a disminución das tasas de pobreza é disminuir o impacto en medidas de atención a emerxencia como a tarxeta básica ou como non garantir a risga, pero especialmente o que está afectando é as dificultades para acceder a unha vivenda digna, aceitada e accesible. Así que, aquí o deixo xa para comentar a xente. Gracias.